Ahí estamos. Muy buenas. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? ¿Qué tal? Ben, nada, estaba aquí conversando con la gente, están entrando ahora en directo, se está empezando a conectar a gente. Mientras, quería preguntarte, pero creo que no teu caso, no es así, pero no sé si era tu primera vez en Twitch. Una pregunta que yo hago a todo el mundo cuando con vídeos directos. Pues no, é a segunda. La segunda, bueno. Estiven con programa de Quack FM, con creo que se chama Turbulencias o algo así. Fai, bueno, ano pasado cando estaba presentando en Bruxo, esa Sí. sí que foi a primeira. La primera, bueno. É que nos comenzamos en Twitch este ano, pero o 90% da xente, ou máis incluso, do 90%, era a primeira vez que viña a Twitch, ainda é unha plataforma que se está empezando a coñecer. Bueno, incluso chegamos a ter convidados que non sabían nin que existía, o sea, que... Entón, bueno, a raíz aí sempre lle preguntamos a xente así por curiosidade. Sí, está ben, ao final podes velo dende o móvil ou dende calquer lado, non? Se estás suscrito a canais que che saltan as alertas, a verdade que é moi cómodo e ao final moitas das cousas que salen é televisión, pero noutra plataforma e noutro formato. Entón, eu creo que está bastante ben. Sí. De feito, nos había xente ao principio porque comezamos emitindo en YouTube. E é certo que é máis sinxelo o acceso para a xente, pero bueno, sí que aquí se puxe un pouco, digamos, en moda no Twitch. Nos decidimos dar o paso e sí que, bueno, polo menos se está creando outro contido que é máis complexo de ver na televisión convencional, pero bueno. Eu creo que se está facendo un oco con moita forza e en pouco tempo vai estar aí competindo xa directamente coas grandes televisións. Sí, pero bueno, incluso ahora os propios streamers están casi rebelándose e cambiando de plataformas, ¿no? Entón, bueno, Sí, é sí. curioso, ¿no? Como que cando a xente está chegando a un lugar, os que están aí dende moitos levan varios anos xa están a piques algúns de marchar. Entón, bueno, é moi curioso como funcionan normalmente as cousas, ¿no? Que sempre hai como un movimento primeiro, a xente cando vai chegando outra xa está saindo, non sei. Eso é moi Sí. curioso. Pois sí, a verdade que sí. Nada, vamos a iniciar un poquinho, bueno, a conversa. Dicille a xente tamén que se ao longo da conversa quere ir deixando preguntas, pois irei nas lendo, poquinho a pouco, entre unha pregunta que faga eu outra, irei nas metendo. Vamos a comezar, se te parece, bueno, primeramente, é unha pregunta, pero unha pregunta doble, digamos, que quen é Alejandro Guillán? E que o Aiuca. Bueno, eu son un veciño de Catoira, inda que, bueno, xusto ahora estou vivindo en Barcelona, dende fai un par de anos, e sempre tive certa paixón pola música, sempre estive moi relacionado con todo o mundo musical, e de algún xeito sempre estive tentado a facer cousas, a compoñer, a ter diversos proxectos, ata que fai uns 4 anos aproximadamente empecé con este proxecto de Baiuca cunha idea de que algo ti, que tiña na cabeza e que, bueno, xa o comentei mil veces, non? Pero ao final era esa idea de mesturar as músicas que estaba facendo neste momento con todo o que me empapei durante toda a miña vida da cultura galega. E como comezou o teu interese pola música? Digamos un xeito máis profesional, non? Cando decidiches, cando chegou ese momento que dixestes, bueno, eu quero dedicarme profesionalmente a isto? Pois eu creo que casi dende que estaba na carreira estudiando era o que quería facer, non? Pero ao final sempre buscas como outras alternativas, outras vías. Cando un empeza, o sea, eu non estudiei conservatorio, entón, bueno, non tiña esa parte académica nin que xa me levara a algo profesional. Entón, a música non deixaba de ser un hobby ou unha
unha idea de algo que me gustaría ter, ¿no? Que era vivir da música. Entón, bueno, durante os anos da universidade, pois iba compaxinando dar concertos sempre que podía e facer música con estudar. E despois, incluso nos primeiros anos de Baiuca, eu tiña que estar traballando nunha tenda porque, bueno, ao final, creo que un cando empeza un proxecto de cero é moi difícil poder dedicarse de cheo a eso, non? Entón, bueno, foron así uns anos de compaxinar esas dúas facetas de traballar e de ir a tocar ata que chegou un momento no que ese traballo me deu a posibilidade de aforrar algo de cartos para chegar un momento no que decidín xa dedicarme de cheo a música. Porque, bueno, ti antes Baiuca facías música pop, baixo, bueno, o nome artístico de Álex Casanova. Contanos un pouco como foi ese período. Pois un período de, pois eso, en dos 18, 19, ata os 23, máis ou menos, os primeiros anos de, digamos, non sei, dunha persoa moi nova que todavía non tiña tal vez a madurez que sí que me deu, pois eso, rematar unha carreira, poñerme a currar nunha tenda e tamén coñecer outras músicas e coñecer outras cousas que me apetecían facer, non? Entón, bueno, creo que é o normal ter varios proxectos. Eu tiña outro proxecto antes de estar con Álex Casanova e vas investigando o que che vai gustando e diversas maneiras, non? De enfocar cada cousa ata que atopas o punto no que te sintes cómodo e no que te das conta, como é o meu caso agora, de que este é o meu proxecto e o que quero levar adiante durante os próximos anos e moitos anos a poder ser. Porque claro, como esa mudanza tan grande, non pasar do pop a un proxecto de música tradicional, música electrónica, por que esa mudanza tan grande? A música tradicional facía parte de ti xa dende antes, ou como chegaste esa conclusión de que, bueno, vamos a pasar, digamos, de unha música máis pop a unha música máis tradicional, pero, bueno, innovando, non? Coa electrónica, como foi todo iso? Bueno, levaba varios anos con esa idea na cabeza. É certo que cando ti tes un proxecto, polo menos a mí me pasa que non, o sea, sempre intento acotar os límites do que podo facer dentro dese proxecto, ¿no? Entón tamén hai momentos nos que se apetece facer outra cousa, que vas xa estando de forma paralela o que vas facendo, e por aí foi como que empecé a ter esta idea na cabeza sin saber como a quería facer, ¿no? Foron así varios anos de non terlo claro. Ata que chegou un punto cando eu estaba vivindo en Madrid que sí que sentía que tiña que deixar un pouco de lado o proxecto de Álex Casanova para centrarme noutra cousa que me abrira a mente sin saber que iba a pasar nin nada. Entón foi aí cando fun capaz de empezar a facer estas cancións de Baiuca. E sobre todo, bueno, eu sí que de pequeno tocaba gaita. Cheguei a tocar con nun grupo de gaitas que había ali en Vila García, pero pouco máis. Entón, bueno, tamén a miña relación ca música tradicional non é unha relación, digamos, tan de estar tan metido na música tradicional, e creo que igual que sempre falaba de que eu estaba contento de non estar no conservatorio estudando, porque sentía que me abría a facer outras cousas, aínda que hoxe en día penso que igual se estivera no conservatorio sería capaz de facer outras moitas, non? Pero como que sempre que enfoco as cousas dende fora me permiten non ter medo a facer todo o que me dé a gana, non? Entón eu dende o primeiro día sempre dixen que este non era un proxecto de música tradicional, que é un proxecto que bebe da tradición e que bebe da cultura galega, pero para nada ten ese punto tradicional, e sería moi pretencioso e sería algo para botar as mans á cabeza decir que o que fago ten relación con eso, non? Pero
pero de algún xeito creo que eso tamén me permitiu pois eso, coller unha voz e reventala, darlle a volta e facer o que me dé a gana sen medo a nada, ¿no? Antes de continuar, eu non sei se ti me ves ben, porque eu estou tendo un pouco de problemas así coa tua cámara, e non sei, a ver se pode comentar a xente no chat, se nos está ben e escutando ben, porque non sei se é problema meu, ou porque hoxe o Twitch non funciona moi ben, e non sei, ti vesme ben e escoitasme ben. En xeral, sí, algunha vez córtase, pero claro, non sei de que pode ser problema. Sí, din aquí que todo ben. Sí que, non, eu escoito... A ver, están dicindo que aquí todo ben. Bueno, alguna xente di que se ve un chisco raro. Bueno, eu escoito che ben, pero ves un pouco raro. Bueno, en todo caso, a xente, si deixa, si non nos escoita ben ou non nos ve ben, que o comente polo chat. Bueno, vai xelle un pouco a calidade, porque igual así pode conectar mellor a xente. Sí, din que se conxela a imaxe por veces. Sí, a min tamén me pasa un pouco. Pero din que se escoita ben, entón eu creo que debe ser problema de Twitch, que hai días que funciona máis ben que outros. Bueno, continuando e xa meténdonos un poquinho máis no que é no de o proxecto Baiuca, bueno, na túa música e nos teus vídeos podemos ver, non, un achegamento non só a, digamos, a fusión entre o moderno e o tradicional, senón que eu, polo menos así o vexo, non vexo moitas referencias antropolóxicas. Hai quen di que hai moito de tribalismo, de misticismo no teu traballo. Digamos que non son os sons, non? Nos vídeos tamén hai referencias eso, a Nosa Señora do Corpiño, a entroides como de Viana do Bolo, simboloxía de petróglifos, cruceiros. Por que decidiches tocar todos estes temas? Bueno, e un pouco tamén como foi este proceso, non? Digamos, eso, para chegarte a estes temas e para incluílos dentro do que é o proxecto Baiuca. Pois nunca tive problema en dar a miña visión de temas que igual poden estar moi manidos para moita xente, pero sempre quixen dar a miña visión de todo iso, non? Entón, bueno, creo que neste camiño vou atopando en determinados momentos cousas que me van interesando, como en este último disco, en Embruxo, no que me acerco a todo o misticismo e a toda a cultura espiritual galega, porque de algún xeito se me poño a pensar en moitos discos que me gustan, discos de música folk, sobre todo, teñen este acercamento a cultura espiritual que me resultaba atractivo tratar como un disco entero, non? E dar a miña visión de todo eso, quedándome cas partes e co que me resultaba a min atractivo e tiña relación co proxecto, non? E despois está toda esa relación con Adrián Canoura, que é a persoa que se encarga da parte visual, dende que empecé co proxecto. Él estivo aí ao meu lado, porque xusto pouco antes de empezar foi cando empezamos a manter unha relación máis estreita. Entón, bueno, creo que él entende como entendo eu a parte visual, como entendo eu a música, e sempre nos entendemos nesa parte a perfección, ¿no? Entón, bueno, é un traballo bastante bastante doado de contar con él e explicarlle un pouco de que vai a intención musical para que el despois arme todos esos vídeos. Bueno, eu non sei se ti o ves así. Eu, nós, por exemplo, que aquí temos emitido directo sobre, bueno, diferentes cuestións sobre mitoloxía, eso, en xeral sobre antropoloxía, personaxes mitolóxicos, tradicións, etcétera, detectamos que hai moitísimo interese na xente en coñecer máis sobre eso, as nosas raíces, as nosas tradicións, sobre a mitoloxía en especial. Eu non sei se ti, alén de facer música, buscas tamén transmitir o interese pola nosa, bueno, pola nosa lingua, obviamente, pero tamén pola nosa cultura, e se a hora de tocar todos estes elementos, ese un dos motivos ou é simplemente por unha cuestión de
Bueno, pues de que a ti te gusta e pensas que pode pegar co proxecto e nada máis. Eu creo que unha cousa leva a outra, non? Ao final ti intentas expresar algo que che resulta interesante, dar a túa visión sobre eso, e despois está esa conexión ca xente, non? Cando empecé co proxecto non me plantexaba nada que fora máis alá de facer a música que me interesaba e que me apetecía, que me saía nese momento, pero cando empezas a conectar ca xente, empezas a darte conta de que hai algo máis alá cada vez que sacas un tema ou un disco, non? Está o tema da lingua, está o tema da nosa cultura, está ese crear país cada vez que das un concerto en calquer vila galega ou incluso en calquer sitio fora de Galicia e está cheo de galegos. Entón, claro, aí empezas a ver que hai algo máis que solo o de expresar o que ti sintes o que queres transmitir. Entón, bueno, non sei, tamén é unha das cousas que me din conta é que cada vez que saco música pode axudar a que alguén se interese por un tema determinado, non? Aí min hai algo que me marcou moito, que foi unha vez un amigo meu dicíndome que él nunca se imaginaba na casa buscando temas de música tradicional, e que eso o fixo a raíz de escoitar as miñas cancións. É algo que me quedou moi marcado, non? Sentí que podía pasar eso, de que algo que podo contar nun tema poda servir de interese para chegarte a todo o que temos na nosa cultura. E, bueno, e ti, sobre iso vouche preguntar logo, sobre a un público que estás chegando ti, que quizáis antes se chegaba moito menos, pero ti non sei se detectas tamén, sobre todo, o que é fora de aquí, interese polo noso idioma, pola nosa cultura a raíz, un pouco por, bueno, de ir dar concertos a outros sitios, non, de que coñecen o teu proxecto, de que vexan todo eso, todo o que hai alrededor do proxecto de Baiuca, todo isto que citaba eu antes, non? Do misticismo, de todo isto, non sei se ves que hai interés, hai gañas na xente, pois, por coñecer un pouco máis do noso. Eu creo que sí, creo que moita xente de repente non só descubre o meu proxecto, senón descubre toda unha cultura que hai xente que non sabe, non coñece nin onde estamos, basicamente, non? Inda que pensemos que todo o mundo igual nos coñece, pero hai xente que non, e eso é sorprendente, sí. Ese choque de repente de alguén que non sepa todo o que temos na casa e que descubre todo iso, non, a raíz de un concerto, non? Pasoume varias veces en Latinoamérica e tamén de mensaxes que che van chegando, non? Hoxe, por exemplo, saía unha reseña de Embruxo nunha web da República Checa, e sobre todo falaban de todo este temas do misticismo e da mitoloxía, non? Entón é moi interesante ver como fora valoran todo o que temos, non? Que creo que é algo que a veces nos pode chegar a faltar, non? De ir máis alá, de pensar que solo o que temos bo é a comida e pouco máis, non? De que realmente podemos ser unha potencia en moitas máis cousas que realmente interesan a xente fora, porque ven que temos algo que non hai en outros lugares. Xusto comentabas agora de Latinoamérica, se me estaba ocurrindo a min, bueno, non sei se chegaches a tocar ou non, pero concretamente en Argentina, pero creo que sería un país, no, que posiblemente tiveses moitísimos seguidores do teu traballo, ou isto podo che dicir porque a nos siguen os milleiros e persoas de Argentina, e que teñen moitísimo, moitísimo interese por todo relacionado con a nosa cultura. Sí, nunca estive en Argentina, vou a ir dentro de 2 ou 3 meses, vou a estar ali pero de vacacións. Pero a idea sí, a idea é se pode no 2022 ir a Argentina e Uruguai, seguramente. É unha das viaxes que teño pendente, que estamos aí baraxando da posibilidade de ir. Sí. Bueno, escoitasme ben, non? Que creo que se me cortou aí un momento. Sí. Vale. Nada, bueno, comentarlle a xente que se quere ir deixando preguntas pode ir xa deixándoas polo chat. Mentras continuamos,
Eu quería preguntarte que temas son teus, non son propios teus, e cales son parte do repertorio tradicional. Bueno, se nos podes citar algún, non? Porque eu vía tamén nos comentarios, nos teus vídeos en YouTube, non? Moitísima xente preguntando. Pero esas voces de homes e de mulleres maiores son xente que colaboran con Bosco ou de onde as sacades, son de algunha plataforma que sacan, incluso, bueno, que falaremos logo desas cancións, hai cancións como a de Morriña, non? Que incluso vía eu tamén nas redes sociais que había xente preguntándose se era unha canción tradicional ou era algo que compuxeras ti mesmo, entón non sei se nos podes contar un pouquiño. Sí, no primeiro disco, Solpor, hai dúas cancións que son Morriña e Solpor, nas que eu, de algún xeito, intentaba acercarme a música tradicional en canto a facer unha canción, pero facela eu tanto letra como melodía. Era un reto que me apetecía facer e que, bueno, creo que despois non fixen ninguna máis así que se referir a algo tradicional, non? Despois, por exemplo, hai cancións que a melodía está composta por min, como Carabel, pero que é un poema de Rosalía. E despois hai moitas cancións nas que aproveito melodías tradicionais, pero cambiando a letra, non? Que é algo que fixen en todos os temas deste disco de Embruxo. Que colaborei con Lilaina, que elas sí que tiñan, coñecían varias melodías que me parecían super interesantes, e despois foi un proceso de mudar as letras e de mesturar tanto frases miñas con coplas tradicionais sacadas de cancioneiros ou incluso de poemas tamén que me resultaban interesantes. Entón é como un puzzle de todo eso. E, bueno, sobre a canción de Morriña, tiña para logo, pero vou te preguntar xa, agora xa que a tocamos, eu non sei, ti comentas que creaste a letra, bueno, ten un vídeo, o vídeo que acompaña, as imaxes que acompañan o vídeo, eu non sei se xa está buscado a mantenta esa conexión entre a letra e os vídeos, que, se non me equivoco, son da Filmoteca de Galicia, non? Bueno, eso podes comentarlo ti logo, pero non sei, que buscabas transmitir con esta canción? Porque, claro, podoche dicir o que me transmite a mí, non? Que, claro, pode aparecer a priori unha canción máis, pero, por lo menos, lleveis un trasfondo enorme, porque liga aí a cuestión de migración, da miseria, a vez con imaxes e castelao, non? Todo o que representa naquel momento esas imaxes que foi o exilio, e a represión, entón ti non sei se isto está buscado pois a mantenta ou en principio non estaba buscado. Un pouco eso, se nos podes contar que buscabas con esta canción, con este tema, bueno. Básicamente foi algo que me pasou que non me den conta da morriña que tiña ata que non vivín fora. Non sei, cando estaba en Galicia pois non a tiña. Baste unha semana de vacación se volves a casa normal. Entón foi algo curioso de que algo que casi non entendía porque lle pasaba a xente, pasoume cando me fun a vivir a Madrid. Entón era contar un pouco esa historia. Entón, bueno, despois apareceron esas imaxes que lle cederon a Adrián para usar nun festival. Se mal non me equivoco é o Cegai, que non sei se é o mesmo, a Filmoteca de o Cegai. Creo que sí. Entón, bueno, empregou esas imaxes para o festival no que tocamos. Entón, bueno, pareceu interesante tamén facer o vídeo con eso. E foi moi curioso despois porque él coñeceu a persoa que trouxo as imaxes de Argentina. Bueno, isto el pode explicarlo mellor que a min, ¿no? Pero sí. Pero claro, eran imaxes que estaban aí no arquivo do Cegai sen usar, sen mostrar,
ou polo menos estaban mostradas casi, non sei se eran moi coñecidas ou non, pero claro, ao final o que quería o autor era que esas imaxes se viran e que as xentas viran. Entón, bueno, non sei, foi tamén moi emocionante cando lle contou eso, non? E ver que realmente con traballo teu, pois podes mostrar algo que a xente lle resulta moi interesante. Sí, porque ademais son, eu coñecías, pero son imaxes que non son moi coñecidas en liñas xerais, e que ademais, eu te decía, o vínculo que hai entre a letra coa imaxe é total, e bueno, tamén sí que é certo que contribuiu pois para coñecer ese período histórico, non? De feito, ainda lía hoxe algúns comentarios no vídeo en YouTube, non? Moitísima xente preguntando quen é ese señor que sae xente por Italia, xente explicando, e, o sea, así que xerou moitísimo, moitísimo interese, e non sei, bueno, logo hai outros vídeos nos que saen outras imaxes, non? Si a raíz aí seguiches, ou xa tes unha colaboración con esa filmoteca para sacar, bueno, máis vídeos, inda que se xan doutros lugares ou doutros momentos, non? Como pode ser, por exemplo, o da Nosa Señora do Corpiño, si xa te desfalado para ir incorporando pois o vosso repertorio. Pois non hai unha relación, digamos, co Cegaín eso, pero tampouco sei de onde saca as imaxes Adrián. É como que él aparece cos vídeos, e se me gustan, pois dámoslle para diante, non? E hai momentos nos que sí que nos resulta interesante empregar imaxes de arquivo, porque tamén está toda esta historia que explica Adrián moitas veces da reciclase da imaxe, non? Hai un montón de horas de grabación de imaxe que realmente porque temos que gravar máis cando podemos reutilizar esas imaxes para crear cousas novas, non? Pero a vez, por exemplo, en Embruxo sí que me apetecía rodar, me apetecía enfocar o traballo de outra maneira, non? Igual que non hai tantos samples de voces, porque sí que en Solpor había máis voces ampliadas que eu iba topando en arquivos ou que iba conseguindo por aí, pero no último disco sí que me apetecía máis meterme no estudo, gravar todo e facer un traballo, digamos, cos meus propios sons. Eu quería que Adrián tamén fixera o mesmo casi imaxes de vídeo, non? Entón, bueno, son momentos nos que nos apetece unha cousa ou outra. Me preguntan por aquí cando ves a Bruxelas, si tedes algún concerto planificado para Bélxica ou aínda non. Pois de momento non. Estivera a punto de ir, creo que foi no 19, pero quedouse aí en nada, pero si sí, hai un montón de sitios nos que me gustaría ir porque sei que hai xente que pregunta e porque teño ganas tamén de coñecer outros lugares. E preguntan tamén a ver se hai algunha panxoliña en Baiuca. E se non hai, pois xa aproveito tamén para preguntar se tes pensado algo sobre iso ou... No, a verdade que non a hai e a día de hoxe non é algo que me plantexara. Bueno, están saindo máis preguntas, pero antes de nada, aproveitando xa que falabas o teu último disco, que nos podemos atopar en Embruxo, neste novo LP, que non houbera no anterior? Que, digamos, que novidades hai nel, que buscas transmitir nel, pois que non se fixera no anterior. Pois unha das cousas era o que che acaba de comentar de empregar máis sons grabados de estudo que de samples. Entón toda a parte de percusións que poden gravar con Xosé Luis Romero teñen un peso moi importante no que acabou sendo o final do disco. Creo que é unha das cousas que mellor definen en Bruxo toda esa parte percusiva. E despois hai unha parte tamén de tratar un concepto concreto ou un universo concreto como é o da cultura espiritual, que en Solpor non había un concepto no que se trataran todas as cancións. E aquí sí que ter un concepto me serviu tamén para
para enfocar todo nunha mesma dirección, que era algo que nunca fixera, que me apetecía un montón. E, bueno, ti tes recentemente unha colaboración con Rodrigo Cuevas, tes outras cos portugueses, Susana Nunes e Diana Cangueiro. Contanos un pouco, bueno, como surdiron estas colaboracións. E tamén aproveito para preguntarte se tes traballado ou se tes pensado achegarte o que é a música tradicional das zonas galegofalantes, pero que pode ser, bueno, veo nada, en Asturias, o Bierzo, zonas incluso de Zamora, e por que non tamén, bueno, se tes pensado seguir profundizando pois nos vínculos co que é o mundo da lusofonía. Bueno, son dúas preguntas en unha. Primeramente, como surdiron estas colaboracións, e logo achegarte á música tradicional destas zonas. Pois interésame moito toda a relación, as relacións culturais que hai preto de Galicia, dende Asturias, como todo o universo lusófono, como tamén poda ser outras zonas da península, ¿no? Como o caso de Andalucía, por exemplo, que moitas veces ao final ves que hai máis relación da que moitas veces pensamos. Entón, todo eso é algo que me interesa, pero bueno, a vez, como estou aberto a tantas cousas, pois este ano estive en Colombia colaborando con varios proxectos colombianos de algo que saldrá en 2022. Entón, bueno, ao final sí que é verdad que o que está preto de nós é o que máis me interesa, pero obviamente ábrome a máis posibilidades, ¿no? En ese universo galego, pois non sei, todo o que entra ou todo o que estea na posibilidade de facer algo, pois benvido sexa, pero sí que non tiña nada pensado na cabeza sobre iso. E logo, bueno, a outra pregunta era eso, como surdiu, porque aparte pegou moi forte especialmente a colaboración que fixestes con Rodrigo Cuevas, e como foi un poquinho eso? Pois coñecímonos hai 2 ou 3 anos, pouco despois el propúxome colaborar no seu último disco, pero nese momento eu andaba con outras cousas e foi imposible estar aí, que encantaríame. Entón, despois, cando empecé a preparar en Bruxo, pensei que me apetecía alguna colaboración xusto para Beleno, para a melodía que tiña, todo parecíame que a súa voz podía encaixar á perfección. Entón, nada, el encantado. E a raíz de eso, pois, creamos tamén un vínculo para no futuro seguramente seguir colaborando e facer máis cancións xuntos. E a letra de Beleno é creada por vos ou é de alguna cantiga tradicional? Pois é unha mestura de coplas tradicionais. De feito, foi interesante que despois el levou unha desas coplas ao asturiano, ¿no? E ao final quedou nos aí unha mestura de linguas superinteresantes que casi non foi ni pensada. Foi que cando tiñamos así, foi, ostras, que guai. Sí, a verdad que sí. A verdad que, bueno, non sei se é o teu vídeo máis visto, pero, sin dúbida, dos que máis, polo menos no tempo que leva publicado. Preguntan por aquí, que instrumentos utilizas nas túas cancións? Pois neste último disco, sobre todo, percusión tradicional. Hai dende tixolas hasta unha peneira, pandeiretas, pandeiros, despois hai frautas, e despois, sobre todo, tamén moitas partes electrónicas de tanto caixas de ritmos como sintes. E despois, eso, mesturas tamén de samples que vou atopando por aí. Samples de natureza tamén, de sons de paxaros ou dun río ou do mar, e toda esa mestura de cousas é o que me suele interesar. Din por aquí que maravilla de directo ten Baiuca con Aliboria e Xoseloi Romero. Estive en este Brand Nun e xa ainda limbo e emocionada. E di, xa que estamos tamén poderías pasar por Londres. En Londres estiven no 19, a verdad que foi unha experiencia moi boa, e sí que, bueno, se non fora todo o tema
do ano pasado, da pandemia, seguramente volvería, que xa tiña unha data pechada. E nada, matizando unha cousa desto que decían, oxalá pudera facer un directo con Aliboria, que eso sería fantástico, ¿no? Porque sí que vexo que moita xente di, pero realmente eu conto con Xosé Lois normalmente, inda que, por exemplo, sí, neste final de xira el non estaba e veu outro percusionista, e con Andrea e Alejandra Montero, que son parte da Liboria e parte de Lilaina, digamos, pero son dúas, ¿no? Realmente se fora a Liboria e contar con 10 músicos en directo, que a verdad que en algún momento, se se pudera dar, sería algo que me encantaría. Que bueno, ti tes contado, eu, por exemplo, vinche por primeira vez, o sea, xa seguía o teu traballo dai tempo, pero vinche por primeira vez este verán en Mondariz. Pero tamén teño visto que noutras ocasións, bueno, nos concertos participas ti só. Como decides si cando estar ti só, contar con Aliboris o Xeloi Romero, un pouco como adaptas iso seu? Foi un proceso, o sea, eu cando empecé tiña claro que quería defender eu solo o proxecto, e despois, a medida que vas sumando elementos, pois xa eses elementos van tendo corpo na decisión ou tamén na posibilidade de facelo. Entón, sempre que hai pantalla, sempre hai visuais, porque encántame ese formato con Adrián, de ir os dous a dúo, e ver como se mestura todo eso, ¿no? Porque ademais, cando vou solo, suelo levar o directo máis ao club, ou polo menos que sexa casi como unha sesión, sen parar. Entón, é como que Adrián vai seguindo todo o que vou facendo, é algo que me gusta moito. E chegou un momento no que me di conta tamén de que estaría ben ter a oportunidade de introducir músicos en directo. Entón, bueno, foi xusto cando coñecín a Xosé Lois, empezamos a falar e pareceu interesante a idea de que Alejandra e Andrea puderan vir conmigo. Entón, bueno, empezamos a facer algúns concertos, esos levaron a outros, e este pasado ano casi toda a xira foi con este formato de banda, ¿no? Que eu creo que a xente está disfrutando un montón, e seguirei con ese formato, pero sin pecharme a se un día non se pode facer así por axenda ou por presuposto que sexa, pois seguir podendo eu viaxar e tocando, ou incluso plantexar outros formatos, non? Con máis percusión, sin voces ou que vayas saindo. Se de repente fago agora un EP con 4 ou 5 cancións que me levan a outra cousa e quero plantexar un directo con outro formato, pois tamén, non? Digamos que o proxecto está aberto a ser moldeable e de que non sexa sempre igual, non? E que diferentes músicos ou diferentes artistas, xa sexa vídeo ou calquera outra disciplina, baile, por exemplo, que nunca introducín baile en directo, pois todo eso está aberto para poder facerse. E que pensas ti que a Liboria, que te aporta ti o teu proxecto? En concreto, ter unhas voces destas mulleres tan tan fortes, tan tan potentes, non? Que buscabas ti con elas e que pensas que te aportaron o proxecto? Pois cando Xosé Lois me propón ou me ofrece facer o que quixera co seu primeiro disco, o primeiro disco de Xosé Lois Romero e Aliboria, pareceume super interesante, e dai saiu o meu EP Misturas. E de algún xeito foi o que me serviu tamén de darme conta do potencial e como tratar as voces de mulleres, non? Digamos que en Morriña e en Solpor as que colaboran son Xirandela, que son un proxecto de pandereteiras que está en Madrid. Xusto eu, cando estaba grabando ese primeiro disco, quería virme a Santiago a gravar. Foi moi imposible, entón, bueno, de última hora busquei unhas pandereteiras por ali e pude encontrar con elas. Entón, despois, bueno, apareceu isto de Aliboria e a posibilidade de tocar en directo con Alejandra e Andrea, e resultoume super interesante, non? E de aí
foi cando en Embruxo tiña que gravar con elas, ¿no? Parecíame máis interesante facer un disco con Lilaina, que é o cuarteto que teñen Alejandra, Andrea, Mariana e María, que son tres irmáns e unha prima. Elas catro cantan en Aligoria, pero teñen tamén Lilaina, que ahora están empezando a presentarse en directo. De feito, van a tocar en Santiago este mes, creo que dentro de 8 días ou así. Parecíame moi interesante facer un disco con elas, que elas me mostraran a música que tiñan, as melodías, e traballar conxuntamente en todo iso. Foi un proceso moi moi fermoso, verdad? E bueno, mudando un pouco de tema, e aínda que a túa música, o teu proxecto é máis que música tradicional, non? Pero sí que é certo que, bueno, este país xerou grandes grupos, non, de música tradicional, e que algúns triunfaron a nivel internacional. Bueno, grupos como Fuxan os Ventos, Susana Seivane, Cristina Pato, non sei, Mercedes Peón, Carlos Núñez. Nos últimos anos, ou polo menos vexo así, hai un boom neste tipo de música, non? Bueno, ti, pero non só ti, tamén a Stan Xugueira, Xavier Díaz, e súas propias, Aligoria. Ti pensas que hai unha, non sei se é un boom, unha actualización do que é a música tradicional galega, ou que é isto que se está vivindo agora, que está xerando tanto interese de novo pola nosa música tradicional? E como unha segunda pregunta, aínda que hai un mundo de distancia, non? Que pensas que se pode unir a ti con, pois non sei, con Carlos Núñez, con Fuxan os Ventos, un Mercedes Peón, por dicir, por exemplo, tres grupos? A ver, eu creo que todo o que está pasando agora verase dentro de uns anos, porque creo que moitos dos proxectos que mencionaches chegaron a cuotas bastante altas. Entón, bueno, creo que ahora mesmo está vendo aí un xerme de cousas que poden chegar a ese nivel, pero que todavía non é eso que pasou nos 90. Realmente, si te pos a pensar que grupos galegos facendo música galega ou cantando en galego son capaces de mover un montón de xente fora de Galicia, sí. Son moi poucos, non? Non sei, tal vez Carlos Núñez toca todos os anos en decembro en Barcelona e enche, en xaneiro en Madrid e enche, creo que Luarna Lubre tamén, cada vez que van a Madrid enche. Grupos que canten en galego ou que fagan música galega, non? Porque despois sí que, se saímos de eso, sí que hai máis, non? Pero, sí, pero claro, o sea, ese fenómeno todavía está empezando a, ou pode pasarnos nos próximos anos, non? Creo que ahora mesmo están saindo un montón de proxectos interesantes que poden chegar a eso e oxalá, non? Porque tamén vai a demostrar que hai un cambio xeracional. Por poner un exemplo, Berto estiveron tocando en Madrid fai mes e medio, así, creo que tamén petaron unha sala de 500 persoas, non? Igual eso fai 4 anos era impensable, non? E creo que ese camiño, se se segue, vai a facer que se chegue lonxe. E despois a outra pregunta, pois eu creo que de algún xeito as gañas de facer algo diferente, por así decirlo, ou algo que leve a nosa cultura a outro nivel, non? Creo que ao final a carreira de Mercedes, por exemplo, é unha búsqueda constante de chegar máis alá, é algo que eu valoro moito nun artista, non? De que consiga non estancarse no que fai, non? E despois, por exemplo, o caso de Carlos Núñez, pois tamén creo que de algún xeito, cando ele empezaba, tiña esas gañas de conectar con outros artistas e con outras músicas de diferentes lugares, acercarse de repente a electrónica, non? Como con cousas que ten con Afro Kelson System, e non sei, de algún xeito, aínda que xeracionalmente haya distancia, creo que por aí pode haber unha conexión.
E, bueno, o que te preguntaba antes, bueno, sobre o que é relacionado con un boom que pode haber agora na música tradicional, bueno, non sei se chama lo boom, pero sí que é certo que hai como unha especie de explosión, non? Porque é certo que falamos e fuxan os ventos, que xa corresponde máis o que a década dos 70, dos 80, Mercedes Peón, Carlos Núñez, Cristina Pato, nos 90, a principios do 2000, pero dende aquelas parece que non houve, polo menos en o meu punto de vista, que eu, inda que non é a música que máis escoito, si escoito música tradicional, pero non chegou ata agora como esta especie de unha nova xeración de músicos, non? Neste estilo, eu non sei si ti o ves así, e se pensas que significa eso, se pensas que eso é signo de que a música tradicional galega sigue viva, ou pensas que esa, digamos, ese novo boom chegou tarde, ou, bueno, como ves ti isto? Bueno, creo que son cambios xeracionais. Entón, bueno, hai un momento no que tamén a xente quere escoitar outras cousas ou cansase de algo que ven estirándose durante anos, un estilo concreto que vai mudando, que a xente de repente quere cambiar e quere escoitar outras cousas ou quere escoitar o que lle gusta, esa relación da tradición pero reinterpretada ou conectada con outros sons, non? Que creo que é o que está pasando en parte, non? De que moitos proxectos de repente están a ter esa conexión ca tradición, pero dándolle unha volta e buscando unha nova forma de facelo, non? Xa acercando ao pop, como pode ser o caso de Tachugueiras, dándolle esa volta percusiva que ten a Liboria ou dándolle ese toque máis lánguido que lle pode dar Xavier, non? Entón, bueno, creo que aí é donde se pode avanzar en eso, pero sobre todo a mí tamén me parece moi interesante que creo que falta que eses grupos de pop, eses grupos por así decirlo, mainstream que sí que existen. Por exemplo, eu aquí en Cataluña hai radios como os 40 principais, pero solo de música catalana, o sea, o que sonan os 40 principais sonan esta radio, pero con música en catalán, ¿no? Eso non o temos. Tal vez o exemplo sexa Berto, sexa algunha pincelada que empeza a sair por aí, pero non temos casi reggaetón galego, nin trap galego, trap igual un poquinho máis, pero sobre todo eso, grandes xéneros que están de moda, que os escuitemos aquí, pero nada esa lingua. Sí. Que, bueno, ti comentabas antes o de Berto que encheran en Madrid e ademais, sí, eles e non só eles, e tamén Boyanca, bueno, ti mesmo hai vídeos, hai imaxes en Madrid que tes enchedo salas, as Tanxugueiras tamén están xerando moitísimo interese fora das nosas fronteiras, non? E o certo é que estades sendo tamén capaces de chegar coa vosa música a un público pois que quizáis a priori non escoitaría a música tradicional, non? Un público eminentemente novo. Eso, por que pensas que sucede isto? Porque sí que é certo que eu comprobeino de primeira man, non? Este verán vendo Tatina en Mondariz, vendo as Tanxugueiras en Pontevedra, Berto tamén en Pontevedra, que había un público moi novo en idade e ademais un público que quizáis non é obxectivo en cuanto a que consuma música en galego, non? Sin embargo, si sí está indo a estos concertos. Entón, por que pensas que sucede isto? Pois creo que sí que de algún xeito a xente ten ganas de conectar con proxectos galegos e de alguna forma alzalos a que triunfen, non? E creo que é algo que facía falta que se fixera. Que nós mesmos sexamos os que impulsemos esos proxectos, non? Porque a veces decimos, pero claro, temos música que é a hostia, pero por que non triunfa? O sea, igual triunfa en Galicia, pero fora non triunfa, pero fora sí que escoitan a música de outro lado, non? Porque non escoitan a nosa.
Entón, creo que unha das primeiras cousas que temos que facer para eso é impulsar nosos proxectos e darlle ese empuxe, ¿no? Que creo que agora se está dando e que a xente de algún xeito está conectando con todos estos nomes que decías e está, pues, por así decirlo, orgullosa de a música que se está facendo e quere que esa música escoiten os seus colegas e os colegas dos colegas e ao final eso fai que saian proxectos para arriba, ¿no? Que creo que é algo que como digo, está nese momento de eclosión e que teremos que ver ata onde chega, ¿no? Creo que vai a chegar seguramente máis lonxe do que moita xente espera. Sí, eu estou convencido que sí. E ademais, comentabas ti o do pop, é certo que temos aí un valero, por exemplo, que empecéi a escoitar música en galego pois hai 15, 16, 17 anos. Si que vías, non? Como nos anos 90 houve un boom no que o rock, logo posteriormente o ska, pero digamos que sempre había un oco, ou polo menos non sentido suficiente no que a música, digamos, máis mainstream, como pode ser o pop, e que ademais chegue a un público diverso, non? Eu creo que é fundamental, iso sería símbolo dunha maior normalización do idioma, porque significa que estás chegando en galego, non só a xente que fala galego ou a xente que só escoita música en galego, sino a un público diverso, que eu creo que eso sería un síntoma de normalización do idioma, e que, como comentas, en Cataluña, eu creo que eso ali está moito máis normalizado, non? Sí, sobre todo eso, que a música que se faga en galego ou que un artista non teña un público determinado, non? Que haya xente totalmente diferente que poda escoitar esa música, non? E despois eso, que non só sexa música para galegos, que sexa música para todo o mundo que queira escoitar, non? E eso tamén demostraría e demostra que o noso idioma pode chegar a calquer lado igual que a outro, non? Entón, bueno, non sei, creo que ao final, eu, por exemplo, cada vez que viaxo, o idioma é o de menos. Entón, a xente escoita a música, se é boa e se lle gusta, vai na escoitar. Entón, o sea, decir que, creo que xa non se di, como se decía fai uns anos, non? Pero este tema de que hai que cantar en inglés para chegar lonxe ou hai que cantar en castelán para tal, xa é algo que non está presente e que a xente, pois eso, tengan a mente os ouvidos máis abertos para escoitar música diferente, música en calquer idioma. Que eso, xa che digo, eu cando vou por aí, a verdad que algo que lle dá igual a xente. Sí, bro, a min... Eu, por exemplo, que levo moitísimos anos escoitando a Berri Charrac, o grupo vasco, que, por exemplo, é un grupo que enche estadios, por exemplo, en Madrid, non? E o seu público, unha ampla maioría, non sabe euskera. Entón, eso significa que non, que hai, quer decir, que o idioma non vai a pechar agora de tipo de... Claro, non é unha barreira para claro. Eso, non? E, bueno, e sí que é certo que proxectos como vos está servindo tamén para iso. Logo tamén, relacionado con isto, eu non sei se tives esa oportunidade de velo, pero hai uns días, hai unha enquisa que fixeron rapaces en distintos colexios e institutos galegos, e, bueno, esa enquisa decía que 80% da mocidade galega... Isto vou non ler, para non equivocarme nas cifras, dicía que, bueno, 80% da mocidade galega non escoitaba nunca ou case nunca música en galego, e que o 50% nunca foi a un concerto de música en galego. Cales pensas ti que son os motivos para que suceda isto? Bueno, unha pregunta complexa, porque se souberamos cal é a solución, xa estaría corrixido, non? Pero como podes pensar ti que se pode revertir a situación? Quizáis eso, como proxectos como os que falamos antes, que levan o galego a eidos que o idioma estaba máis valeiro, pode contribuir, ou, bueno, como ves ti todo isto? Eu creo que parte deso pode ser polo que escoitan na súa casa. Entón, bueno, se os seus pais non escoitan música galega, porque entendo que esta enquisa é para
para unha mocidade que terá entre 12 e 15 anos ou por aí, máis ou menos, é o que creo, ¿no? Entón, bueno, creo que unha parte é eso, que o que escoitan na casa é o que ao final reproducen, e despois está todo o universo global de música mainstream que poden escoitar nas radios e que obviamente non é música galega. De feito, eu seguramente te ouviches tamén, non sei se foi nun colexo ou nun instituto que facían tamén, puxéronse a escoitar a Radio Galega música durante sí. 6 horas, a porcentaxe de música en castelá era superior, era máis do doble da, ou creo que era o triple das cancións en galego que sonaban, pero claro, eso era Radio Galega Música. Se saímos de aí, que radio pon música en galego, ¿no? Claro. Entón, por eso digo que ao final faltanos esa parte mainstream, que igual é unha calidade que igual non nos gusta tanto como un proxecto pues, de culto ou que cuide máis todo, pero realmente que grandes proxectos tiveran ese peso, pues ao final sería positivo para todo isto, non para que a xente nova conectara. De todos os xeitos, creo que esa parte pode ir cambiando se realmente as xeracións que ahora teñen 20 ou 30 anos están escoitando música en galego e van a ter fillos nun futuro e esos fillos van a escoitar poden escoitar música en galego, pues podemos chegar a algo, ¿no? Igual que co idiomas, o sea, se esa xente que ten fillos lles fala seus fillos en galego, pues igual cada vez hai máis xente que fala en galego, pero igual non é o caso, e pasa ao revés, non? E a xente cada vez lle fala menos aos fillos en galego, ¿no? Entón, bueno, creo que de algún xeito tamén eso son partes xeracionais que non se mudan dun día para outro, pero sí que son decisións que se poden ir tomando e que poden facer que a sociedade cambie, ¿no? O meu exemplo, por exemplo, meus pais decidironme falar en castelán, igual que aos meus primos, sendo eles galego falantes. E eu teño claro que eu vou volver a falar de meus fillos en galego. Entón, pues, bueno, se ese tipo de decisión se van tomando, pues pode cambiar algo nun futuro. Sí. Sobre a Radio Galega Música, eu, aparte, sí que o teño comprobado moitísimas veces e é así, o sea, é unha minoría absoluta o que hai a música en galego, cando logo temos centos e centos de grupos para poder poñer nesa radio, que ademais sería o lógico, non? Que esa radio, hai moitísimas radios que xa poñen música en castelán, que esa radio estivese dedicada en exclusiva a música en galego. Nos temos elaborado na nosa página web unha lista con máis de 500 bandas que fan música íntegramente en galego, en Spotify tamén listas de músicos, e xa hai moitísimo contido, pero claro, precisamos alén destas iniciativas individuais, non? Tamén eso que a nivel institucional se apoie. Quero dicir, eu algo que falaba este verán é que agora empeza a mudar pouco a pouco, non? Pero tanto nos festivais como, sobre todo, nos concertos que contratan os concellos, os grupos de música en galego vai tan ser minoría, tamén sería outro xeito, non? Pois que de crear referentes para a xente, que nas grandes festas da túa vila, da túa cidade, haxa grupos en galego, sería outro xeito máis de poder visibilizarlos, porque ao final, claro, o problema é que si deixas todo, digamos, na iniciativa individual, pero no día a día todos estes grandes espazos están copados pola música en castelano, entón é moi, moi complicado, pero bueno, e como diste, de todos xeitos, isto non se muda, claro, dun día para outro. Sí, eso. Eu, sobre todo, creo que o tema de que tivéramos unha, pues eso, tanto radio como medios de comunicación que realmente falaran máis dos proxectos que están saindo, axudaría a impulsar toda esa industria musical, ¿no? Por poñerche un exemplo, ¿no? Que é algo que é moi curioso, o sea, como falábamos, eu veño de tocar hai unha semana toquei en Madrid na Sala de la Riviera, que son casi 2.000 persoas, fixen sold out, e viña de facer 3 Capitolio de Santiago tamén facendo sold out, ningún medio
a ningún medio lle importou, o sea, non saliu en ningún medio, non? Pero en cambio despois estás 4 días pechado nun edificio da embaixada española en Sudán, tes o teléfono con 80 chamadas de medios. Entón, bueno, ao final daste conta do que é o que lles interesa a pois eso, aos periódicos e as radios, non? Que ao final a música que o mérito que polo que ti estás traballando non é o máis importante do que podes aportar, non? Sí, efectivamente. Hai unha pregunta que fan aquí que tamén tiña eu, pero xa así xa a fusionamos, e é se ti notas moita diferencia no ambiente nos directos aquí en Galiza respecto a fóra. Depende. Hai cada día é moi especial, para ben, para mal casi nunca. Son normalmente realmente días que son a hostia en xeral. Sí que é verdad que fóra como que se sorprenden máis, é máis novidoso que aquí, ¿no? Pero aquí tamén conectas máis ca xente, ¿no? Que é algo que a veces botas de menos cando estás fóra, ¿no? Porque ves que realmente, non sei, dar un concepto en Santiago pois é algo super especial que non vas a ter tocando en outra parte do mundo. Pero ver tamén fóra como se sorprenden e como descubren unha música que era totalmente allá a eles é algo super, super interesante, ¿no? É algo que disfruto tamén moito. En xeral, gústame, pois eso, ir coñecendo países, ir coñecendo lugares diferentes e poder tocar na casa que ao final é donde mellor te podes estar, ¿no? E logo, dese público de fora, porque claro, a min, de verdade, sorpréndeme moito eso, ti comentabas o concerto outro día en Madrid, as imaxes con tanta xente nos teus concertos, mismamente en Madrid, non? Cuán de público é galego que vive ali? E non sei se notas unha presencia importante de galegos que están emigrados. Sí, eu creo que sí, que é moi importante. Sobre todo en concertos pues, en sitios como Madrid e Barcelona, non? Pero recordo que en París e en Londres pues tamén había un número bastante elevado de galegos, ¿no? Entón, bueno, non sei, creo que ao final somos unha comunidade global tan grande de xente que non somos só os que estamos aquí no país, senón todos os que están fora ou todos os que teñen algunha conexión con Galicia, non? Entón, bueno, sempre hai galegos. Vayas a onde vai, recordo que, pues eso, ir a Milán e ver galegos, non sei, non en tanto número, pero sí, sempre. Eu creo que sería moi raro dar un concepto que non houbera ningún. Incluso en Quito, fai un par de meses, na ladeira dun volcán, había galegos. Entón, bueno, por todos lados. Pues mira. Pois sí, a verdad que sí. Sobre o de Sudán, eu a verdad que non se quería preguntar, pero bueno, porque xa vin un pouco, bueno, as túas respostas semanas atrás, bueno, te descontado que en todo momento estivestes ben, pero bueno, preguntan aquí como viviches eses días atrapados en Sudán. E tamén eu o complemento isto con que facíades en Sudán. Bueno, fomos a tocar a un festival que organizan varias institucións, entón nos íbamos ca Embaixada Española, sempre levaban un grupo. Bueno, é moi interesante ter unha conversa co cónsul, bueno, ahora vou a outro, non? Pero ter unha conversa co cónsul en Sudán ou ter unha conversa con responsable cultural en Colombia dicindoche que queren levar músicas de outras partes da península e non solo flamenco, non? Que parece que o que sempre se leva, non? E outras das reivindicacións que teño, que tamén que a nivel estatal parece que a música sempre mimada é a música do sur e os proxectos do norte, pois eso, Rodrigo Cuevas ou calquera proxecto que poda sair, ahora sí que se empezan a valorar e eso é super super interesante tamén ver como se fixan no que estamos facendo no norte.
E nada, está xusto nos pillou ali na, dentro da embaixada, bueno, da, da residencia do embaixador, que era outro edificio preto da, da embaixada, e non chegamos a sair. Entón, bueno, ao final pasabas o tempo ali sin, sin casi facer nada, pues buscando algún algún xogo para pasar o tempo ou directamente estar ali vendo as noticias, pero nada, pouca cousa. A verdade é que obviamente hai historias para contar, pero que algunhas prefiro que, se, que queden para nós como casi como un recordo do que vivimos ali. Pero bueno, é bueno, é curioso tamén como como os medios tratan este tipo de noticias, non? Unha radio que me chamou, preguntoume se se pasamos medo, bueno, xa empezando a falar, non? Como claro, porque tuvo que ser traumático, non sei que, non, non, estivemos estivemos ben. Dicían, pero foi traumático. Eu, non, non, estivemos estivemos ben en todo momento. Entón seguía a entrevista. E a entrevistadora decía, porque claro, isto que pasaxe, es que foi, foi, bueno, non sei que palabras decían, no, pero era como que todo o rato querían. Non lle dixo o titular que querían. No, non lle din o titular. Entón, bueno, tamén creo que a partir de aí, pasados uns días, xa, xa deixou de ser noticia. Sí, sí, sí. Hai, bueno, temos aquí dúas preguntas que vou fusionar nunha, porque entendo que é o mismo, que pregunta pregunta Moisés, que cando eras novo, bueno, novo sigue sendo, non, pero entendo que máis novo aínda, que referentes tiñas, entendo que referentes musicais, preguntaban por aquí, nos escoitamos a Baiuca, pero que música escoita Baiuca? Entón, é un pouco que referentes tiñas cando eras novo e que música escoitas agora? Pois eu pasei por un montón de etapas musicais. Creo que hubo etapas, hubo momentos que me pillaron nun momento de explosión dunha música determinada. Entón, bueno, sí que escoitaba moita música alternativa que chegaba de, pois eso, de da parte británica, americana, xusto nese momento de eclosión dos Strokes, de Franz Ferdinand, de todo este indie ou música alternativa que empezou a ver, pois eso que me pillou con 16 anos ou 15 anos, e foi a raíz aí donde realmente fun evolucionando os meus gustos, non? Eso como que me levou a empezar a escoitar grupos de sintetizadores, a empezar a escoitar clásicos como Kraftwerk, a escoitar, non sei, proxectos alemáns, de aí a empezar a escoitar outras cousas máis electrónicas, máis de club. Houve como moitos momentos na miña vida nas que fun mudando, pero tamén como tendo esa visión do que estaba pasando e da música pop, como, non sei, como tocando varios estilos diferentes, non? E hoxe en día o que escoito é unha mestura de moitas músicas que me van apetecendo coñecer, non? Non hai nada que un día podo escoitar un disco que se acerque máis a un universo americano, pero outras veces podo escoitar un disco latino. Normalmente os discos en inglés xa casi non me interesan, interésame máis calquera outro idioma que non sexa o inglés. Entón, bueno, vou descubrindo proxectos, non? Eu creo que é o mellor que un pode facer, facerse a súa propia biblioteca, non? Da que hoxe en día co algoritmo das plataformas é difícil abrirse oco, pero realmente é un universo enorme para topar moita música. Bueno, antes de ler aquí unha pregunta que fan, eu quería preguntarche, porque eso sí que o lín máis por enriba, e é que dos vínculos que diste que hai da música tradicional galega, bueno, sei se vínculos ou parecido que hai coas músicas tradicionais que hai no norte de África. Non sei se nos podes falar un pouco disto, porque a verdade que é un tema moi, moi interesante. Sí, é unha conversación que tuve así con algunhas persoas, entre elas con Xosele Romero, e que tamén cando vas ali daste conta, non? De feito, pues, agora cando fomos a Sudán, parecía que a música parecía máis
a nosa música da que pensamos, non? Entón, cando estuve en Tetuán, tamén, igual, de repente ibas por un bazar e os instrumentos que vías eran moi similares aos que temos. Cando buscas vídeos, ves que a música que tocan ten ritmos parecidos ás da Muñeira. Entón, bueno, creo que esa conexión é super real, está aí. E supoño que terá, pois eso, inda que hai que atravesar a península para chegar abaixo, tamén está esa conexión marítima que de algún xeito supoño que terá relación, pero bueno, eso xa son temas que non que descoñezo máis, ¿no? Sí. Eso lembrame a parte porque bueno, a raíz eso da canción que tes ti na que usades imaxes do entroido de Viana do Bolo, dos boteiros e Viana do Bolo, eu lembro que ali era un ano, eu se era un, bueno, era unha persoa, non sei se era antropólogo ou que era alemán, que dicía que os ritmos ou as músicas que hai alrededor dos folións de Viana do Bolo que tiñan moitísimo parecido coas músicas e cos ritmos que hai en África, non? Entón, claro, sorprendeume porque tamén o comentabas ti no que na música. Sí, bueno, e tamén incluso nas caretas, tamén nas propias caretas que usan os boteiros ali, non? Eu creo que África é o inicio musical de todo, non? E ten influencia en Latinoamérica e ten influencia en Europa tamén. Entón, creo que hai sitios que mantuveron máis esa conexión que outros. Porque no sur, porque en Andalucía non hai percusión tradicional, non? Donde está a percusión tradicional? Porque dan palmas e non teñen eses instrumentos, pois algo pasou aí para rachar con eso, que fixo que de repente pois deran palmas e ao final acabaran pillando o caixón peruano, ¿no? Pero realmente se mantiveran eses instrumentos seguramente foron moi parecidos aos que temos en Galicia. Pois sí. Mira, pregunta Quinguero 13, vou intentar fusionar as preguntas ou xuntalas as dúas, e por unha parte, que recomendacións lle darías a rapazas e rapaces que queren iniciarse hoxe no mundo da música e facendo en galego? E di que, bueno, aproveitando, que onde podemos escoitar a versión de Verdegallo que tocas nos directos? Porque é unha maravilla, di aquí a xente que non a dá atopado e que necesita atopala. Pois é algo que me gusta moito facer. Facer edits de cancións que me gustan da nosa cultura e tocalas en directo e que sexa o único sitio no que se poden disfrutar. Non sei se en algún momento no futuro sacarei algunhas desas versións á luz, pero sí que me gusta ter esa parte de que sexan como exclusivas do directo. A outra pregunta era... Vamos a ver... Bueno, viña a decir que recomendacións lle darías a rapazas e rapaces que queren iniciarse hoxe no mundo da música e facendo en galego. Pois hoxe en día o problema que vexo de facer música é decidir se ten a calidade suficiente para publicala ou non. Antes era máis difícil isto, non era como solo sacabas música cando bueno, podías gravar unha maqueta e acababas contactando con alguén que te axudaba a sacala, non? Hoxe en día é moi fácil gravarte na túa casa en mala calidade e subilo, non? Entón aí está ese tema de en que momento podes publicar a música que faz, non? Hoxe poñome a trastear e xa publico e vou publicando todo o que fago ainda que non teña calidade, pero polo contrario tamén está o medo de, porque eu sí que o sentí moitas veces, de non ser capaz de dar o paso a publicar cousas porque parece que nunca están o ben que che gustarían, non? Entón, creo que ese debate é algo que por exemplo a min pasoume, creo que moita xente que falo lle pode pasar, que é de cando publicar a música. Entón, bueno, creo que hoxendía é máis sinxelo publicala. Eu sempre lle daría un par de voltas para intentar facelo o mellor posible, pero tampouco ter o medo a ter esa inmediatez de publicar cousas
que vas sentindo en cada momento e ir avanzando na túa carreira, non? Ninguna canción vai facer que triunfes a primeira, nin que fagas unha boa e despois unha mala vai a facer que se remate a túa carreira. Ao final é un proceso de cada vez máis, non, de publicar música e de animarse, non? E se é xente que non ten idea musical ou idea de como facelo, pois ao final tamén é moi interesante ir coñecendo outra xente que podas compartir, que che poda axudar e que de algún xeito acabes facendo como unha comunidade, que é o que fixemos todos, non? Cando empezas vas buscando xente afín a ti, cos mesmos gustos, vas quedando con esa xente, de repente un di que toca, acabas montando un grupo ou alguén che axuda a gravar e acabas tendo esa comunidade. E xa, bueno, vamos entrar xa no que é na parte final. Bueno, hai aquí unha pregunta que din, que opinión tes de Das Capital, a banda Coleo a voz? Pois para moita xente é un grupo de culto que a min no seu momento non me chegou a enganchar nese momento, pero sí que é un proxecto que para moita xente é un proxecto de culto e ao final sí que é verdad que si te podes escoitar, sobre todo creo que é un EP que sacaran que é super, super interesante cando escoitas, e que tal vez ahora valoro máis do que podía valorar nese momento, que non sei, non me chamara a atención nese momento. E xa, bueno, antes de entrar no que no cuestionar o final, van aquí as últimas preguntas moi cortiñas. Por unha parte, que proxectos tes nos que estás traballando a curto ou medio prazo? Si tes en mente, pois sacar algún novo disco, alguna, bueno, colaboración ou incluso algún novo proxecto? Pois ahora acabo de rematar un par de remisturas, unha para un produtor francés con as voces dunha cantante portuguesa, tamén outra remistura para dúas cantantes latinoamericanas. Bueno, estive en Colombia facendo este proxecto en Palenque con Mitú e con Estrellas del Caribe, que son un grupo de ali de Palenque, que todavía temos que traballar para facer algo para seguramente para principios, mediados de 2022. E logo estou traballando en varias producións con outros artistas, de aí seguramente saldrán máis cousas, e tamén empezando a baraxear a idea de facer un novo EP, pero isto todavía está un pouco verde, e tamén teño casi listo tamén o EP de remixes de Embruxo, que é algo que teña moitas ganas de facer, que non fixen con Solpor nin con Misturas, e ter a visión de outros productores pillando a miña música e dándolle unha volta, é algo que me apetecía moito. Eso sí que seguro que saldrá a principios de 2022. Vale, e xa, antes de entrar no cuestionario final, isto xa é unha pregunta personal. Tes unha canción que se chama Lobeira, por que este nome? Pois Lobeira é un monte que está ao lado de, bueno, está en Vila García de Arous, entre Vila García e Vila Nova. E sempre me gusta moito usar nomes de lugares que están preto de onde vivo, non? Tiña unha canción que se chama Xiabre, antes sí, de sacar Solpor. Para este disco, con todo ese tema da cultura espiritual, parecíame moi interesante o nome de Lobeira, porque é un lugar que ten moita maxia, no que pasaron moitas cousas, e parecíame moi interesante dar ese nome. Preguntan aquí que para cando unha canción en catalán, e eu aproveito para preguntar si tes pensado algunha colaboración con algún artista catalán ou vasco. Pois en catalán pode ser. Ademais, ahora que estou por aquí, seguramente empecé a traballar nunha canción próximamente. Porque sí que xa tive en contacto con un grupo, creo que por aí pode sair algo. Din aquí que se hai preguntas, se ainda vas a Curota contemplar as bateas. A xente
Pois levo tempo sin ir, pero sí que é un sitio bastante fermoso para ir. Pois sí, a verdad que sí. Bueno, pola miña parte, nada máis, xa levamos pois unha hora e 20, un poquinho máis. A mí a verdad que se me pasou rapidísimo, pero van ser xa as 11, entón eu creo que podemos ir entrando no cuestionario final. Sí que tamén aproveitar para comentarlle a xente que este directo vai a quedar subido en YouTube, pois si o queren ver noutro momento con máis calma, non? E que ademais nos temos na nosa página web unha lista de música, de grupos de música en galego de distintos estilos, e tamén varias listas de música temáticas no Spotify, non? Entón, bueno, se non as atopan, poden falarnos por privado nas redes sociais, e xa as facilitamos. Entrando no cuestionario final, a primeira pregunta que te quería facer é que nos recomendes un libro. Pois mira, xustamente mañá pincho en Santiago e vou a facer unha sesión de DJ set con Carlangas que vai a ser solo de música galega. Entón, bueno, estaba revisando un libro que tiña que se chama Unha historia da música en Galicia, que é de Fernando Fernández Rego. E a verdade que é un libro moi interesante por se alguén quere botarlle un repaso a un montón de bandas e de grupos galegos, creo que dende os 50, 60 ata o 2019, creo que. Entón é moi interesante. Contabas o concerto de Compostela, preguntan aquí por data a súa actuación en Galicia, logo se iso respondemos a iso, e din que si para de mañá aínda hai entradas. No, creo que o de mañá esgotáronse. Non sei se no caso de que alguén non vaya se pode entrar alguén que vaya ali, pero non o sei, a verdad. Bueno, antes de meternos a seguinte pregunta, mellor vamos a contestar a xa, porque están preguntando varias persoas sobre vindeiros concertos, entendo que aquí en Galiza e tamén en Cataluña, nos países cataláns. Pois toco en Barcelona o 7 de xaneiro. Creo que quedan unhas pouquiñas entradas todavía. É un concerto que se foi demorando. Con todo o tema da pandemia, ia ser no 2020, en marzo, bueno, ao final vai a ser casi 2 anos despois, pero apetece-me moitísimo tocar aquí porque en formato banda non tuve aínda a oportunidade. E o próximo en Galicia é na Coruña, en principio, que será, non sei se é febreiro ou marzo, creo que se anunciou fai uns días, vai a ser na Sala Pelícano, tamén apetece-me un montón tocar en sala en Coruña, porque creo que en Coruña en sala nunca toquei. De feito, a xira este principio de ano vai a ser unha xira de salas que apetece-me moito, porque levo moito tempo sin tocar en salas, é algo que se disfruta dunha forma diferente a tocar en exterior, en escenarios grandes, que está moi guai tocar para moitísima xente, é algo que me gusta, pero tamén este calor que ten a sala e a cercanía co público e poder estar falando con eles despois é algo do que teño moitas ganas. Aparte nunha sala potente. Eu tamén son partidario sempre de ver concertos na sala. Un concerto nunha sala aporta cousas que non hai nin en festivais, nin en su música ou aire libre. E a verdad que supoño que esas actuacións, falas a de Pelícano, vas a ser ti solo ou en principio con colaboracións? Este formato banda, con Andrea Alejandra Montero, con Xosé Luis Romero e con Adrián facendo visuais. Vale. Bueno, a seguinte pregunta é que nos recomendes un filme. Pois, mira, a última que vin foi Ons, que vina fai pouco. Outra que vin, bueno, ano pasado foi Lúa Vermella, que tamén pareceume que ten cousas moi interesantes, que é de Lois Patiño. Pero unha así que me gusta moito, por exemplo, é A Esmorga. Esa así que me molou. Pois sí, un peliculón. A verdad que moi, moi recomendable tanto a película
como o libro. Logo, un lugar para visitar. Pode ser aquí en Galiza ou non. Onde suelo ir moito últimamente no Brán é a Mariña, porque como está por ali Adrián, ele é de Portocelo, que é un pequeno sitio que hai en Xove, e a verdad que teñen unha pequena playa ali na que se está moi a gusto. Entón, bueno, é casi como un sitio así tamén que está moi ben porque non chega moito turista. Entón, bueno, sí. É un lugar así que me gusta pasar uns días cando podo. De feito, partes do vídeo de Beleno gravámoslos ali. Nas antiguas ruínas dunha capela que antes, en teoría, hubo un castro ali. E hai imaxes que están ali gravadas. Un creador ou creadora de contido en galego no seu sentido máis amplo, quero decir, pode ser unha cantante, unha poetisa, escritora, o que sexa. Pois mira, na parte así visual gustame moito Marta Verde e outro rapaz que se chama Juan Malodo, creo que fan cousas super interesantes. Bueno, despois tamén o que creo que é un referente para moita xente, creo que dentro de uns anos valorarase moitísimo o seu traballo e o Heavy, que tanto por os traballos que fai como as producións que ten detrás, creo que é unha persoa tamén super importante na nosa cultura. E por último, que para ti orgullo galego, e orgullo galego aclaro como concepto. Pois eu creo que é o que estou intentando facer pois a través da nosa cultura e da música que tanto me empapei, facer algo que non me sirva solo a min como algo personal, sino tamén como é algo que me din conta desa forma de crear país e de estar convencidos de que o tem o que temos é o mellor que se pode ter en calquer lado, non? É que cando vas por aí se valore que sexas galego, que se valore todo de ser galego, que é algo que é super importante, non? Que ver como a xente nos valora, salvo cando, bueno, cando nos fan os típicos pois eso, cando nos imitan e tal, non? Pero polo resto creo que temos máis potencial do que pensamos. Creo que no tema musical está vendo xente que está demostrando que podemos chegar super lonxe, tanto na música como en calquer disciplina, non? Aportar algo para crear país, crear comunidade tanto cultural como de pobo é algo super, super importante. Pois, bueno, pola miña parte, nada máis. Nada, en primeiro lugar, agradecerte que adicaras a parte estas horas o teu tempo, non? A poder estar aquí conversando connosco, que, bueno, ainda estamos máis de 40 persoas ás 11:05 da noite. Agradecerte moitísimo que estiveras aquí e que, bueno, que unha resposta tan rápida para estarmos directo ese orgullo galego. Tamén agradecerte a nivel persoal, porque eu, aínda que son unha persoa que no día a día escoito máis pois estilos como pode ser o punk, o ska ou tal, a túa música teño en bucle sistemáticamente na miña casa, non? E conseguiches tamén pois outra vez xerar ese interese pola música tradicional que xa tiña, pero aínda máis e sobre todo no tema da electrónica, que nunca escoitara nada. Entón, tamén agradecerche a nivel persoal e nada, eso, agradecerche que estiveras hoxe aquí nesta hora e media que levamos, que a miña verdade se me pasou rapidísimo. Nada, un placer e tamén seguide con todo o traballo que estades facendo que é de agradecer e creo que axuda moito tamén a que estemos todos conectados a través de plataformas como Orgullo Galego.
Pois nada, despedimoste, eu vou a seguir 10 minutinhos máis, entón, a ti, bueno, despedimoste, nada, deixamoste ir porque... Sí, vou facer a maleta para mañá, que todavía non a teño feita. Pois sí, pois nada, pois moitísimas grazas e eso, seguimos en contacto para outra. Moitas grazas, un saúdo a todos.